A ver se o entendín. Ti fuches a Italia, probache a nosa cociña e decidiches abrir un restaurante italiano aquí, Sí. E dime unha cousa, como prepara os espaguetes así? Collis auca, metis pasti, prendis lume, 30 minuta. Mua. E eu a ferver a pasta, que idiota. Van pedir máis cousa. Sí, desaparafusadora e escada. Como? Pero que cousa fai? Non te escribe o nome de Italia en van! Vikingo! Es un vikingo! Que cousa está facendo? Non quero, non para! A nada me quería coar. Pero é que eu Vai. nada máis que levo unha botella e Vai. vostede leva un carro La a maiva tocuru. era i Freddy Mire, Terror nós en Patinguen Italia en mine. deixamos que La pasen maiva diante era porque i nós non Freddy seremos Terror cívicos, Patinguen señora. en Pero mine. somos Tu educados, Freddy vale? Terror Somos Patinguen en educados. mine. Somos-